Ola, que tal? Este vídeo que vou gravar agora vai ser unha especie de manual de instruccións para a narración oral que ides facer na aula nas próximas semanas. Vou tratar de explicar con detalle que é o que ides facer e que é o que eu vou avaliar. Afortunadamente, como xa o ano pasado, en quinto de primaria, fixestes aquela exposición oral do tema que vos queríades, pois agora xa tedes un pouco máis de experiencia neste tipo de probas. A proba deste ano vai ser un poquinho diferente e precisamente por iso quería gravar este vídeo para explicalo con claridade e que tamén para que as vosas familias teñan información do que imos facer na aula nestes próximos días, como vos digo. Vou tratar de dar toda a información e, como sempre, se houber algunha dúbida, pois temos esas canles para estar en contacto e poder solucionalas. Ben, fixe unha pequena presentación con diapositivas para podernos explicar mellor, a ver se o consigo. Ben, como sabedes, estamos no tema de Grecia, nese proxecto dos 8 países. Estamos xa pasamos de Francia, Alemanha, agora estamos en Grecia. E Grecia ten un tesouro enorme de cultura, de tradición, que nos pode resultar interesante, que é a mitoloxía grega, todos os relatos que coñecemos e que podemos coñecer aínda máis. Entón, aquí na presentación teño como dúas partes. Este sería o índice da presentación. Primeiro, que vas facer, que o que ides facer cada un de vos, e que vai avaliar o profe, que vou observar eu cando fagades esa exposición oral, esa narración oral na aula. En que me vou parar eu máis, que o que vou ter eu en conta máis, tamén para avaliar o voso desempeño, como fixestes. Empezamos polo principio. Que vas facer? Que o que ides facer? Pois unha narración oral, é dicir, relatar, contar de maneira oral, un relato da mitoloxía grega, un relato dese, xa digo, amplísima lista de historias que forman parte da mitoloxía grega. Un mínimo de 2 minutos. Eu sei que 2 minutos así escrito aí parece que é pouco tempo, pero falar durante 2 minutos seguidos de maneira fluida, de maneira clara e concisa, non é tan doado. A veces falamos durante moito tempo, pero ter que facer un discurso que se ben organizado, que quede clariño, que se entenda facilmente, non é tan simple. Pero iso é o que ides facer. Onde vai ser? Pois, por suposto, na aula, diante do resto do grupo, exactamente igual que foi xusto hai un ano, cando fixemos esta proba tamén a esta mesma altura de ano. Cando? Tamén é importante que teñades en conta cando imos facer isto. Pois vai ser na semana do 13 ao 17 de decembro. Nesa semana que é xusto a semana anterior ás vacacións de Nadal. A semana anterior faremos estas narracións orais. Como sodes 20 na aula, evidentemente necesitaremos máis dun día. Entón, iremoslo facendo por quendas. Xa iremos vendo cantos podemos facer cada día para que todo o mundo teña tempo a facelo sin excesiva presión. Mais, claro, agora sería preguntarse que vou relatar, non? Que vou contar diante do grupo. Pois, como vos comentei, xa avancei un poquinho na aula, vos elixides o mito que preferides, o que máis vos guste. Se queredes elixir o que máis coñecedes, pois adiante, sería unha boa estrategia, porque unha cousa que eu coñezo ben, teréis seguramente máis facilidade para despois contar esa historia a máis xente, non? Podedes elixir un mito, unha historia dun libro que teñades vos, se queredes, ou senón eu ofrézovos desta lista de 14 historias que vedes aí a que prefirades. Nesta semana que vai entrar agora, probablemente este luns, faremos na aula o 29 de novembro, faremos, digamos, asignación da historia para cada un de vos. Fan unha lista para ter máis ou menos a idea de que historia estades traballando cada un de vos. As historias que vos propoño eu, destas 14, un pouquiño de todo. Se queredes, miramos aí un pouquiño esa lista que tedes na pantalla. Tedes Prometeo, o ladrón do lume, do que xa falamos, Prometeo, aquel que foi castigado, atado con as cadeas no alto dunha montaña, e que viña unha águia. Bueno, xa sabedes como era a historia, non continuo, porque son líome moito en todas. A caixa de Pandora, outra historia coñecida, de Eucalión e Pirra, quizás menos coñecida, tamén interesante. Apolo e Dafne, Hércules e a Hidra de Lerna, que é un dos traballos de Hércules, O rapto de Europa, Teseo e o labirinto de Creta,
tamén temos falado moito desta historia, e falaremos. O voo de Ícaro, lembrade isto de Dédalo e Ícaro, voando, e como Ícaro non lle fixo caso a Dédalo, achegouse demasiado ao sol, sabedes o que pasou. Edipo e o enigma da Esfinxe, o desafío de Aracne, o ouro de Midas, aquel rei que convertía en ouro todo o que tocaba, Perseo e a cabeza de Medusa, non a cabeza de Medusa, que tiña o cabelo eran serpes, era unha araña de serpes, Orfeo no inferno, Orfeo que volve ao inferno a buscar a súa muller, Perséfone, e por último, tamén podedes escoller a de Ulises e o cabalo de Troia, que sabedes que tamén é unha historia moi importante da Ilíada, da guerra de Troia. Ben, aí tedes unha lista, xa digo, esta semana, seguramente o luns, pois iremos definindo un poquinho, se tedes todos máis ou menos claro a historia, e así o podemos facer fotocopia, proporcionarvos a historia para que a podades mirar. E despois, que hai que facer? Bueno, cales son os pasos que tedes que facer a partir de elixir a historia? Pois, primeiro paso, evidentemente, hai que ler a historia varias veces. A historia, para poderla contar despois ben, o resto do grupo temos que coñecela moi ben. E iso só se consigue lendo a historia por moitas veces, todas as veces que faga falta. Que convén facer despois? Pois convén facer un pequeno guión coas partes do relato, porque casi calquera historia podemos, sabedes que ten unha estrutura, ten unha introdución, un nó e un desenlace, non? Pois esas partes podelas ter nun guión. Ted en conta que despois, na exposición oral, na narración, non podedes andar lendo un guión. Podedes ter algún dato concreto de alguna cousa puntual, pero non podedes ler un texto, porque non se trata de avaliar como ledes en alto, como ledes en público, senón como vos comunicades, como narrades en alto diante dun grupo. Entón, ese guión ten que ser algo que vos axude a preparar o que é a narración despois na aula. Pero non vai ser unha lectura, porque non se trata diso. Non queremos observar como ledes, senón como vos comunicades. Terceira cousa que debedes facer, ensayar moito. Na casa podedes ensayar en voz alta. Tamén un consello, proba a gravarte un móvil, unha cámara que quizás sea incluso mellor, como poño aí, porque podes observar incluso como faz os teus xestos, como te comunicas. Grábate, obsérvate, escoita como fixeches, e ti mesmo ou ti mesma vas ter xa unha pista moi boa de se o que estás contando se entende ben ou non se entende tan ben. Así poder despois modificar cousas que quizás hai que corrixir. Outro consello, pide a algún adulto que escoite o teu relato para comprobar que se entende ben. Unha persoa que en algún momento, non sempre, pero en algún momento puntual, pode facer de espectador ou de ointe e podemos dar algún consello de se entendeu ben ou non. Eso sería unha boa pista para ver que estamos preparados ou preparadas para facelo. E por último, poño que confiedes en que o ides facer ben, ou moi ben incluso. E que na escola, ter claro sempre isto, estamos para aprender, que todo isto que estamos facendo é coa idea de ir mellorando. É difícil que a vosa idade fagades unha narración oral perfecta, controlando os nervios diante dun grupo, facendo algo que sexa fluido, fácil de entender. É complicado, é difícil para os adultos, que teñen moita experiencia. É difícil para o profe, moitas veces, comunicar o que ele quere. Pois, con máis razón para vos, que aínda estades aprendendo, non? Ben, segunda parte. Entón, unha vez explicado que é o que ides facer neses días, que é o que tedes que facer cando elixades a historia, cales son os pasos que aconsello facer, agora vou explicar que é o que vou avaliar eu. En que me vou deter? En que me vou fixar máis? Varias cousas, non? Pouco en todo. O fundamental é que eu tamén quero entender a vosa historia. Quero comprender. Se comprende ben a historia, eso é o punto fundamental. Pero, bueno, tamén quero compartir algunhas cousas que vou mirar. Estas cousas que vou indicar agora, das que vou falar nestes minutos, son das que aparecen no libro ese que a veces vos conto, que hai un libro das cousas que un ten que aprender en sexto de primaria. É un libro, un papel, teño por aquí o libriño, teño o libro por aquí, no que ven todo o que ten que facer un mestre ou unha mestra en Galicia na área de lingua galega, en todas as áreas, pero bueno, agora estamos falando da de lingua galega. Que vou mirar eu? Bueno,
esta primeira día e fai pequenas exposicións na aula adecuando o discurso ás diferentes necesidades comunicativas, narrar, describir e expoñer utilizando dicionarios se preciso. Eu vou parar a ver se facedes a exposición, o feito de facela, se facedes a narración, a ver como o facedes, non? Se o facedes, eu estou ali tamén para comprobar que estades narrando e que vos estades adaptando o que queredes contar. O grau de formalidade que aparece aquí. Explícovos un poquinho en que consiste isto. Porque tal como está escrito aquí non está pensado, non está dirixido a vos, senón aos adultos. Significa que cando estamos falando en público, estamos contando unha historia, estamos exponendo un tema, a nosa forma de comunicarnos, a nosa forma de falar ten que ser formal. Para entendernos, ten que ser algo diferente a unha conversa que temos cos amigos, unha conversa que temos na casa, un día de festa, na que estamos un poquinho máis relaxados e non necesitamos ter ese grau de seriedade, de formalidade. Entón, tedes que ter claro que se estás narrando unha historia a un grupo de persoas que vos está escoitando, tedes que ter unha formalidade. Estamos facendo algo serio. Quizá esa palabra serio non é a máis apropiada, pero a mellor axúdavos a entender que é algo que temos que tomar en serio. Temos que tomarlo como algo importante, que o queremos facer ben, é importante que o comuniquemos ben. Outra cousa que vou observar, porque aparece aí no libro, tamén teño que facelo, e se empregades posturas e sexualidade adaptados ao discurso. É dicir, se utilizades non só a linguaxe oral, senón os xestos, a postura, a vosa disposición para que se vos entenda. É moi importante tamén isto, porque cando nos comunicamos, non nos comunicamos únicamente coa palabra, senón que tamén nos comunicamos coa nosa postura, coa nosa colocación na aula, coa nosa sexualidade. Que xestos facemos, como acompañamos con xestos o que queremos transmitir, para que se entenda. Aí fala tamén de procurando a empatía coa persoa interlocutora. Que significa isto? Que eu estou contando unha historia e estou me esforzando para que ti, que me estás escoitando, me poidas entender con facilidade. Non é que chego ali, conto a miña maneira unha historia, sin preocuparme de que a outra persoa que está ali prestándome atención o entenda. Entón, eso é empatía. Póñome no lugar da outra persoa para que me entenda. Un pouco que fai o profe na aula, cando me explico, a veces podo estar máis acertado, outras veces menos acertado, como é lóxico, pero sempre me move isto de a empatía de que vos, que me estades escoitando, que me podades entender. O que estou facendo agora, precisamente. Empatía de que me entendedes, estou me poñendo no vosso lugar para ver se me entendedes. Por eso digo que se aínda así non o comprendedes ben, que o digades, vale? Para que eu poida buscar outras maneiras de comunicarme con todos vos. Que máis? Ben, outro apartado que realmente é un pouco repetitivo este, non? Vou observar, cando fagades a narración, se utilizades a expresividade corporal. É dicir, se eu conto unha historia, estou aí parado, non movo nin os mans, nin os brazos, nin sexualizo, nin como que se fose unha especie de estatua. Estou, digamos, desperdiciando todo o potencial que teño de comunicación, que son os xestos e os movimentos. Se pensades, cando vos conta, se ides algunha vez unha sesión de contacontos, a persoa que conta os contos móvese, utiliza o seu propio corpo para transmitir o que quere transmitir. Iso tamén é importante cando fagades esa narración oral na aula. Non vos olvidedes. Outro apartado que quero observar e quero valorar é a pronuncia e a dicción correctas. É dicir, é moi importante, ollo a esta parte, é moi importante vocalizar, articular os sons, o ritmo o que falamos, a entoación e ollo, o volume. E temos que ter en conta unha cousa moi peculiar que estamos vivindo na actualidade, nestes últimos tempos, que é a máscara. Lóxicamente, na aula imos estar coa máscara. Entón, o volume temos que axustalo, adecualo a máscara que nos está impedindo comunicarnos. A máscara é un impedimento grande para este tipo de actividades. Eu tamén o digo moitas veces, é unha cousa que sei que me repito moito, pero a máscara, sendo necesaria, ninguén o nega, por suposto, para a comunicación oral é un impedimento moi grande. Entón, teredes que elevar o volume, seguramente, para que vos escoite toda a aula. E esforzarse aínda máis na articulación, no ritmo, na entoación, porque senón a mensaxe que transmitides vai empezar a non entenderse e vai ser máis complicado transmitir esa historia. Se queremos que o noso conto, o noso relato, chegue a todas as persoas, imos ter que facer un esforzo moi grande neste apartado. Lembrade-o tamén. Outro punto que temos que observar os profes cando falades
cando vos comunicades, é que vos interesades por expresarvos oralmente coa pronuncia e entoación adecuada. É dicir, que lle poñedes o interés, que lle poñedes o esforzo. Eu quero observar que cando vayades alí a facer esa narración oral, que se note que tes interese en que os demais te entendan, que fas as cousas poñendo da túa parte para ser ben entendido. E esas cousas percíbense en moitos detalles. Entón, se eu vou ali, non é simplemente falar por falar, senón un pouco máis que iso. Interesarse porque a outra persoa que está ali te entenda. Que máis? Como vedes, son bastantes cousas. Son todas sacadas dese libro, non son inventadas polo profe. Planifica e elabora un discurso oral coherente. É dicir, isto é unha parte tamén que realmente hai que facelo antes. É dicir, tedes que organizar, planificar o traballo para que cando cheguedes á aula, ese discurso, ese discurso refírese ao que ides contar, ao que ides falar, que teña unha boa organización, que este fluido, que se entenda ben, que haxa poucas repeticións, ainda que iso é moi complicado, pero que polo menos que cando se este escoitando notemos que a historia vai avanzando, que non volvemos atrás, que non hai repeticións innecesarias, como pon aí, senón que eu estou escoitando a tua historia, que me estás te contando deste mito, e eu estou seguindo esa narración que ten eses pasos. Así que a eso se refire este apartado. Que máis? Bueno, un pouco sobre a anterior, nexos adecuados. Isto refírese a que cando contamos unha historia, cando contades un conto, hai como unha serie de palabras que nos permiten pasar de un parágrafo a outro. Por exemplo, o día seguinte, posteriormente, máis tarde. Este tipo de nexos, sen embargo, máis adiante, bueno, hai unha serie de palabras que nos poden axudar a ir enlazando eses bloques da historia. Se utilizades, veredes como é máis fácil de comprender. Que máis? Bueno, este é o último. Como vedes, son moitas cousas que teño que observar. Eu vou ter como unha especie de plantilla que teño sempre para este tipo de actividades. Terei ali para ir, bueno, anotando un poquinho como ides facendo. Eu, como sempre, desexando que o fagades moi ben, por suposto. O último, amosa un discurso oral fluido, claro, cunha pronuncia e entoación aceitada e propia da lingua galega. Como vedes, que a forma de falar que sexa fluida, que sexa clara, que se vos entenda con claridade. E todas as cousas que estivemos comentando, todos estes apartados, se pensades ben, teñen que ver con comunicarse, con saber comunicarse, saber comunicar algo a un grupo de persoas. Na aula falamos moito. Moitas veces, cando falamos na aula, cando debatemos, cando quero escoitar que opinades, cando vos expresades, sen darvos conta, seguramente, estades practicando para isto. É dicir, todo iso tamén ten unha intención. Eu, como mestre, sei que a veces non se me comprende moi ben porque fago certas cousas, pero case sempre todo o que fago ten sentido. Case sempre, non direi sempre porque iso é imposible, pero case sempre sí. E cando na aula tedes oportunidade de falar, de preguntar, de comentar, de contar as vosas experiencias, as vosas historias, ao fin e ao cabo eu estoume aproveitando un pouco dese impulso que tedes vos para comunicar, para eu tratar tamén de traballar con esa motivación que tedes e ir practicando o que é a exposición en público. Se pensades ben, cando estades na aula contando unha historia que ten que ver co que estamos falando, estades facendo isto, estades tratando de ter un discurso oral fluido, digo por moitas veces, a ver, que se entenda ben, sube o volumen, articula ben, non se entendeu ben, non se comprende ben, a veces teño que dicilo. Realmente o que estou facendo aí é corrixir prácticas que agora o que vou facer é avalialas como nunha especie de proba un pouco máis formal. Non sei se me comprendedes o que vos quero dicir, pero falar na aula, comunicarse na aula de maneira oral, é importantísimo. Eu creo que é a actividade máis importante que podemos facer. Sen despreciar a comunicación escrita, que, por suposto, tamén temos que saber ler, comprender, saber escribir e que se nos entenda. Pero a comunicación oral é fundamental. É a que máis utilizamos na nosa vida con moitísima diferenza. Por tanto, temos que traballala seguramente moito máis. E nada máis. Espero que este vídeo, como todos os que fago, poida axudar a comprender ben, neste caso, en que consiste esa proba, que é o que tes que facer para poder facela ben,
sobre todo confía en ti mesmo, en ti mesma, e, e como digo tamén sempre, se tedes algunha dúbida, pois non quededes con ela, preguntade, que afortunadamente tedes canles suficientes para poderla compartir. E a mellor eu, cousas que creo que quedan ben claras, pois a mellor non quedan tan claras, así que, xa vos digo, nunca dubidedes en comentar as vosas dúbidas. Nada máis con isto, pecho o vídeo e ata outra.